Esta é a primeira participación do Comité de Memoria Histórica da Comarca de Celanova nun acto público, desde que comenzamos a organizarnos no verán do ano pasado e nos demos a coñecer publicamente o 22 de setembro do 2020. Polo tanto, antes de nada, queremos agradecer a amigos da República, especialmente a David Simón, por estas xornadas e polo seu decidido apoio nestes meses nos que levamos loitando pola eliminación da simboloxía fascista do outeiro da obra en Celanova. A todos os que asinastes o manifesto tamén vos agradecemos. Seguindo cos agradecementos, tamén quería agradecerlle a Carlos Morais, ao Comité de Memoria Histórica do Val do Limia, por todos os consellos e azos que nos ten dado. Por suposto, sempre agradecidos a todas as asociacións de memoria histórica e activistas de todo o país e de fora que acolleron e secundaron as nosas demandas. Grazas a todos vós, porque hoxe sentímonos parte dun movimento xusto e grande. Seguindo coa intrahistoria deste comité, teño que dicir que continuamos o labor na comarca de Celanova e de outras organizacións como o colectivo Arraianos, con a Ser Álvarez á cabeza, que forma parte deste comité, como moitos dos que colaboraron con el, como Ixinio Araúxo, que tamén está aquí, neto dun dos fundadores da Casa do Pobo de Celanova. Desde que nacemos como comité temos despregado as nosas enerxías en recuperar e divulgar os testemunhos e as biografías daqueles persoeiros que destacaron durante a etapa republicana na defensa dos ideais democráticos e daqueles que sufriron injustamente prisión no convento, que hoxe é un instituto público de Celanova. É moi importante facer pedagogía neste sentido. Outra das nosas frontes é a eliminación da simboloxía conmemorativa do réxime franquista e a creación e sinalización dos lugares de memoria democrática e antifascista. Nesta loita levamos 2 meses solicitando a retirada do monumento falanxista do outeiro da obra en Celanova, se cadra o monumento fascista máis significativo da comarca. Trouxen unha presentación moi breve na que intento dar unhas pinceladas facer un resumo do informe que elaboramos ao respecto, no que acreditamos de maneira científica por que a Cruz dos Caídos de Celanova, igual que outras cruces dos caídos, estaría incluída dentro dos monumentos conmemorativos de exaltación da sublevación militar, da guerra civil e da represión da ditadura, tanto polas súas orixes como polas finalidades para o que foi concebido este monumento, pola súa utilidade ao longo do tempo, a ubicación e as súas características. A iniciativa da construción da Cruz dos Caídos de Celanova partiu da bandeira de Falange de Marruecos, un batallón falanxista destinado na vila entre xullo e setembro de 1939. A bandeira de Marrocos estaba integrada no exército de Franco dentro da 18ª División, baixo as órdenes do coronel Ríos Capapé, artífice do discurso inaugural da Cruz dos Caídos no outeiro da obra, tal como recolle o diario falanxista Arco. Dase a casualidade, ou mellor dito, a causalidade, de que Ríos Capapé era fillo dun militar celanovés destinado en Cataluña, onde naceu. Ríos Capapé foi tamén, curiosamente, o primeiro militar en sublevarse no territorio do protectorado marroquí. Os detalles da inauguración son recollidos amplamente polo diario falanxista Arco, editado en Ourense. Tamén reproducen unha nota de prensa o ABC e La Vanguardia. E ningún outro xornal, nin provincial, nin estatal, que saibamos recolleu a nova. Todas as crónicas destacan que se tratou dunha cerimonia patriótica non relixiosa a que asistiron destacadas autoridades militares e falanxistas como o gobernador militar da provincia e o xefe provincial do movimento. O acto rematou cos berros de Viva España, arriba España, viva nuestro generalísimo Franco, viva la bandera de Marruecos. A presenza deste batallón de pistoleiros falanxistas coincide cun aumento de metrallamentos indiscriminados contra os presos, co saldo dun morto e varios feridos, polo suposto de estar asomados ás fiestras, o cal foi desmentido ata polas propias autoridades, funcionarios de prisión
que imputan estes incidentes ao exceso de celo dos sentinelas. Asemade, a bandeira de Marrocos foi executora dos únicos fusilamentos oficiais que ocorreron na prisión central de Celanova. Estes datos de cadra fan máis aldraxante a presenza desa cruz ali. Vale. Na súa despedida, o comandante da bandeira de Marrocos encargou ao alcalde da vila que perpetuase esta cruz que nosotros os legamos en recuerdo de nuestros muertos. E sabemos que a partir de entón os órganos de propaganda de Falange, tanto local como provincial, adecuarían o espazo utilizando aos presos políticos que estaban no mosteiro co obxecto declarado de utilizalo para actos propagandísticos de Falange que conmemorasen e exalzasen o golpe de Estado, a guerra e a represión. Constanos que en 1940 se iniciou un expediente para a construción dunha cruz dos caídos no outeiro da obra, polo que pode que a cruz actual non sexa físicamente a mesma que chantou a bandeira de Marrocos, pero en calquera caso forma parte da conservación do legado da bandeira de Marrocos que lle encargou o seu comandante e ideolóxicamente son o mesmo monumento. Constanos que unha vez preparado o camiño de acceso e o espazo, se utilizou ano tras ano pola Falange local para celebrar o Día dos Caídos, con participación de xerarcas da Falange provincial e a Organización Xuvenil de Falange, polo que non só estaríamos falando de actos de adhesión ao réxime e ao seu brazo executor a Falange, senón tamén de doutrinamento das novas xeracións. O programa de actos establecido polos órganos do movimento reproducía o ritual que servía para render homenaxe aos caídos da Falange antes incluso da guerra. Unha loa á violencia bélica e ao sacrificio como mito fundador do novo Estado. Os caídos debían estar presentes en nuestro afán e recordalos era unha forma de legitimar a dictadura e o inmobilismo político sobre a pretendida excusa de que o contrario sería traizoar o sangre derramado. Con cada ceremonia, os vencedores apropiábanse do espazo público para reafirmar a súa posición de dominio e lembrar ao resto de veciños, especialmente aos vencidos, a orixe do seu poder. Sobra dicir que soamente merecían ser recordados os caídos do bando nacional. Os asasinados por eles, en cambio, foron esquecidos e aldraxados. Aquí temos, por exemplo, unha crónica sobre o Día dos Caídos do ano 42. Vixiantes, dominantes e omnipresentes, os monumentos constituían e constituen unha forma de humillación para os vencidos, as vítimas e os seus descendentes. Incluso atreveríame dicir unha forma de humillación aos demócratas, aos que se lles obrigou a aceptar unha realidade política imposta manu militari. A localización do monumento tamén é importante. É un terreo de propiedade municipal, polo que se trataría dun monumento civil, nunca religioso nin sagrado. O emprazamento nun lugar prominente como é o Monte da Obra, en posición dominante sobre a vila de Celanova, non foi casual nin arbitrario. Responde a unha decisión deliberada dos promotores do monumento para que este fose visto desde lonxe, transmitindo os valores totalitarios da Falange e do réxime: xerarquía, dominio, virilidade, fortaleza, sacrificio, identificándose o propio monumento co Estado franquista. A elección do Monte da Obra é estratégica por ser un lugar elevado e visible, orientado ao nacente, cara ao sol, visible desde varios kilómetros ao redor, convertendo un espazo natural elevado nun lugar de peregrinación, memoria e homenaxe dedicado aos caídos do bando sublevado. En todas as crónicas se remarca o elevado do lugar, unha esplanada desde la que se domina un panorama de tan dilatados horizontes como pocos habrá en Galicia, di un diario con motivo da visita do gobernador civil. Na crónica de inauguración que vedes aí, tamén destacan como desde aquella cumbre cara al sol, que por elevada está máis próxima aos luceros, donde hacen guardia supostamente os caídos. En canto ás súas características técnicas,
Trataríase dunha cruz latina en cuxo pedestal se pode apreciar o escudo oficial do bando sublevado en versión simplificada. O emblema da falanxe é unha dedicatoria a los combatientes de la parroquia de Celanova caídos por Dios e por España. A cruz é o elemento principal ao que se refiren as crónicas da época, de aí a denominación Cruz dos Caídos, aínda que coa perda de importancia da falanxe e a toma de distancia do réxime por parte da Igrexa, se prefira denominarlle monumento aos caídos, e non cruz, o cal tamén sería un exemplo da negación da religiosidade destes elementos. O símbolo da cruz presente nestes monumentos debe interpretarse como un signo funerario dentro dunha cultura católica, en recordo aos caídos falanxistas, no marco tamén nunha competición entre a propia falanxe e a Igrexa por controlar o culto aos caídos, apropiándose a falanxe de elementos propios da cultura católica para legitimar a guerra como unha cruzada, ao ser a república significadamente laica. Quixera recordar que a Cruz dos Caídos de Sevilla, que é a que vedes aí nesa fotografía, se tivo que situar fronte ao Alcázar pola negativa do arcebispo, o famoso arcebispo Segura, a que se fixasen este tipo de elementos aos muros da catedral por miedo a que desdixesen a santidade dos templos. Tamén temos constancia da Cruz dos Caídos de Cartelle, que vedes aí na outra imaxe, preto de Celanova, e que foi eliminada gobernando o Partido Popular. Para rematar, quería deixar claro que non é posible a resignificación do espazo sen a eliminación do monumento, pois o mesmo monumento que serviu para exaltar aos represores non pode servir para homenaxear as vítimas. Bueno, como seguramente xa sabedes, para solicitar a retirada do espazo do monumento do espazo público, abrimos unha plataforma de recollida de firmas solicitando a súa retirada e actualmente damos por fechada a vía institucional no Concello de Celanova despois do fallido intento por levar ao pleno a nosa proposta ante o convite a falar a un representante dos abogados cristianos no mesmo pleno no que íamos falar nós. Bueno, como ben saben as memorias do país, as asociacións de memoria histórica, actualmente teimaremos para que se recoñeza o carácter fascista dese monumento por outras vías e se cumpra a lei de memoria histórica. Espero non haberme estendido demasiado. Moitas gracias por escoitarme.